Joan Clos, exalcalde de Barcelona e director executivo do Programa das Nacións Unidas para os Asentamentos Humanos, foi o encargado, xunto co alcalde de Pontevedra, de inaugurar os encontros do Foro Utopías, no que se falará de espazos públicos, cidades amables e do futuro dos asentamentos urbanos. Creo que o que vai ofrecer esta palestra é unha visión dende dous puntos de vista. Hai unha cita a que eu recurro moito, que é pensa globalmente, actúa localmente, e creo que a palestra de hoxe pode ser unha boa mostra de cara a onde van os tiros no pensamento global e cara a onde se poden asumir as competencias e acción real dende un ámbito máis local. A súa chegada á cidade foi recibido no Concello, onde destacou a Pontevedra como exemplo para urbes de todo o mundo, pola súa recuperación do espazo público para os cidadáns cun custe razoable. Y me complace mucho que el eje que domine el proceso de rehabilitación y regeneración de Pontevedra sea y haya sido el espacio público, porque el espacio público lo hemos categorizado tanto en Hábitat como en Hábitat 3 como un elemento del bien colectivo de la ciudad, ¿no? Que es muy relevante, ¿no? Muy relevante en un contexto internacional donde en estos momentos el espacio público no es especialmente valorado. Sobre a réplica do modelo pontevedrés, Fernández Lores explicou que nas cidades máis grandes é máis necesario e debería ser máis doado. Nas cidades grandes é imprescindible facer unha actuación deste tipo, porque hai momentos, por exemplo, Madrid, que ten máis do 50% dos días, que non se respira un aire incompatible con unha certa calidad de vida. Por lo tanto, xa non é solo porque en Pontevedra fixemos eso, pero non porque nos apremiara a contaminación ambiental que sí apremia nas grandes cidades. Joan Clos explicou as problemáticas ás que se enfrontan as cidades actuais, o cambio climático, as desigualdades urbanas e as migracións, e suxeriu a receita para combatelas. Contra esto, las propuestas que se van haciendo siempre es la mezcla de usos, la mezcla de tejidos sociales, tal. Ejemplos como estos que representan este concepto de convivencia cercana y una cierta integración en todos los niveles de actividades, no hacer suelos destinados solo a actividad residencial, solo a actividad económica, solo a actividad la que sea, sino hacer siempre que sea posible suelos mixtos, de usos mixtos, y luego buscar siempre que sea posible la mixticidad social. Urtopías celebra as súas conversas no 6º edificio do Museo de Pontevedra. As próximas citas terán lugar o 29 de novembro e o 11, 13 e 20 de decembro, ca participación de expertos internacionais en arquitectura, urbanismo, mobilidade e xestión cultural.